O marisqueo tomará a ría de Muros e Noia a partir deste luns. As expectativas para este ano non son moi positivas e témese que a campaña non dure moito. Este luns, os máis de 1.500 mariscadores de Noia volverán á ría para desenvolver a súa actividade. Esta nova campaña está condicionada polo peche da anterior, derivada da mortaldade dun 80% dos bivalvos, polo que non hai moitas esperanzas postas nela. Vai ser moi mala, non? Por mor das chuvias de xaneiro a febreiro que hubo este ano, que abriron as comportas, bueno, abren de beixamar, cando chove moito soltan dúas comportas enormes, que é un tsunami e se nos morreu o 80%. Pensamos que tiña que haber un protocolo aí na presa do Tambre, que yo exigir a Xunta de Galicia, pero bueno, sempre teñen máis poder as multinacionais, e nós que estamos 1.700 familias mariscando abaixo sempre somos os afectados, non? Por iso había que exigirle a Xunta, a empresa, un protocolo e que soltaran paulatinamente a agua para que non houbera esta mortandade. Os bancos marisqueiros non contan con moito recurso, polo que se espera que a extracción se prolongue unhas semanas. Sí, a ver, as perspectivas son malas, non sabemos ainda nos canto vai durar, pode ser unhas semanas, pero todo vai depender do recurso que hai moi pouquiño, pero van a ver os mariscadores e mariscadoras, e despois os precios, pero bueno, van ser cuestións de días ou de semanas, porque non hai recurso, hai moi pouquiño, e bueno, tamén igual facemos máis mal que ben, porque temos moitísima cría, como as lentellas, e algunha crise un pouquiño máis aquí nas lagoas de Boa, e bueno, temos cerrada a misela xa, porque aí só hai cría, moitas capas de cría de berberecho e da meixa, e bueno, a ver traballar moito non, porque despois de que quites o pouco recurso que hai, faz máis mal que ben. Ao andar a mover a cría, tampouco se esperan bons prezos, xa que o berberecho non está moi cheo, polo que apenas habería recurso de primeira calidade. Non, é máis o berberecho, o porcentaje que hai moi alto é o pouco que hai, pero en ese porcentaje que hai de berberecho, máis ben a terceira e cuarta. Non hai o berberecho primeira da misela, xa que só hai cría, nin no taboleiro, nin outros sitios onde é máis grande, ou na barreira, máis ben é berberecho terceira e cuarta. Xa puxamos os cupos moi pequenos, de 5 kilos de berberecho, os da flote, primeiro e segundo tripulante, e o terceiro 3 kilos de berberecho, 2 kilos da meixa por cada especie, e en rapé tamén 3 kilos de berberecho e 2 kilos da meixa por especie. E xa os cupos son pequeniños, porque unha que non hai, vamos ir para fresco, pero xa digo, eu penso que non sei cantas semanas, pero non moito. Polo que apunta que unha vez que se peche a extracción por falta de marisco, os profesionais terán que acollerse ás axudas. Pois este ano hai máis abanico, entre as axudas do ISM e mesmo as da Xunta, pois bueno, a ver se hai un abanico máis grande, e cantos máis cobren as axudas, mellor. As mostraxes realizadas confirmaron unha alta presenza de cría de berberecho e ameixa que garanten o futuro da actividade en próximas campañas, sempre que non se repita o escenario da anterior extracción, situación que teme o sector. Claro, porque dependemos moito da chuvia cando ven moi fuerte, e despois a presa, que é o que dixen antes, non teñe un protocolo para soltar paulatinamente, a Xunta non o exige, a ver se o exige o día de mañán, e temos unha reunión ca empresa, ca Xunta e os representantes dos mariscadores, e bueno, eso sería un ok, non? Funcionaría moito mellor a presa para nós, xa que nós sempre somos os perjudicados, non? Hai que poñerse no noso lugar, que estuvera a empresa no noso lugar. Nós estuvemos antes que a empresa, hai que convivir todos, pero un pouquiño coordinando a situación. Por iso, morremos o 80% en xaneiro a febreiro, e ora hai moi pouco berberecho, porque o desovar sempre morre un porcentaje do que queda, depredadores, contaminación. Agora a vista tamén estará posta nas augas pola posible presenza de toxina que atrase a apertura da campaña. Ata o momento, as análises son negativas e o venres a confraría mandará mostras ao Intecmar e tamén realizará probas no seu laboratorio.